A raíz dunha visita dun primo da miña nai de Brasil, pois surxiu a oportunidade de viaxar a este país e, digamos, abrirme a porta a aprender sobre a produción de café, sobre o coñecemento da materia prima, sobre o coñecemento da calidade, e aí foi cando empecé a ter, digamos, a perspectiva do amplo que é o mundo do café. A data de hoxe hai moitos países produtores de café en términos de volumen monetario, entón iso xa xera un volumen, unha dependencia en moitos países desde o punto de vista económico moi relevante, non? Observaba con curiosidade como os comerciantes de café catalogaban as calidades, entón daste conta de que había que coñecer máis a fondo ese mundo, non? E a única maneira era coñecer realmente de que falaban e intentar identificar esos matices, non? Eses trucos comerciais. Eu creo que o punto clave foi cando, digamos, empezamos a formar, non? A viaxar cos clientes a orixen, que les entenderan un pouco cual era o noso traballo, non? Que non era só comprar e vender, senón que era coñecer os produtores, identificar as calidades. Para catar un café hai que manter uns parámetros definidos, tendo o punto de torra, a proporción de café con agua, o tipo de auga, a temperatura da auga, os tempos da cata. É realmente un proceso que requiere certa, digamos, rixidez. Somos un consumidor que bueno, fomos de alguna maneira encamiñados fai moitos anos a unha maneira concreta de tomar café, de consumir café, e non somos, digamos, nin bons nin malos consumidores, somos así. O consumidor pois ten un universo de investigación por diante, pero iso depende de cada un, non? Da inquietude de cada un de profundizar.